pola presentación, polo convite a Consello da Cultura Galega, participar neste foro, non? O título deste relatorio é moi longo, non? E tal cual aparece aí, e, bueno, me alegra que un pouco sen ter falado, veis eu coincidamos no que vou falar e no que me agarraba que eu iba a contar precisamente, non? Ben, é longo porque seguramente pretende explicar algo moi difícil de explicar, non? Condensar un título, unha cousa como a relación entre a participación cidadá e social e o patrimonio tan burocratizado do meu punto de vista, non? No sentido de que falamos antes estaréis da protección dos plans de urbanismo, todo isto, non? Que moi pouca xente comprende. Pois é un título longo e, bueno, en que fundamentalmente vou falar de Ferrolvello, o meu non podo pasar por riba que o barrio Madalena tamén aparece neste título, non? O barrio Madalena é un exemplo de como o valor patrimonial que se establece pola academia vai impregnando a opinión pública progresivamente na cidade. No ano 77, como acto casi fundacional da Delegación do Colegio de Arquitectos de Galicia, en Ferrol, en resposta a un proceso de destrucción e ameaza real do caserío do tecido do barrio de Madalena, se celebraron unhas jornadas que deron pé a solicitar a protección do barrio como ben de interés cultural. Bueno, daquela conxunto histórico-artístico. A documentación recopilada desas jornadas foi obxecto de unha publicación que é bastante coñecida e sorprendente como esa relite, porque é moi interesante que este número especial do Obradoiro, que é o del barrio de Madalena de Ferrol, onde se recollen as reflexións desas jornadas e de man de Alfredo Vigo Trasancos, de Salvador Tarragó e de Rodríguez Villasante. Pouco a pouco, en torno ao barrio Madalena houve multitud de análises, de debates, de comunicacións artísticas, fotográficas, sobre a súa arquitectura modernista, a arquitectura racionalista, moitas voltas se deron, que foron un pouco medrando, facendo medrar a consideración deste barrio como ben patrimonial, que se... E despois de cruzar un pouco o Rubicón que supuso o debate sobre as condicións que establece o plan especial, en torno ao ano 2006, 2007, antes 2004, xa, a primeira formulación dese plan, pois foi mesmo mantendo debates abertos como son o tema da ordenación do tránsito e demais, pois o valor patrimonial do barrio xeralmente está asumido na cidade e mesmo ao final conseguiu entrar o barrio Madalena na proposta de Patrimonio Mundial da UNESCO, a candidatura de Ferrol a Patrimonio Mundial da UNESCO, xa que inicialmente non estaba, pero bueno, está asumido socialmente que ten un valor patrimonial por o seu trazado, a súa socialidade histórica e demais. Ferrolvello é outro conto, non? Ferrolvello, primeiro porque é un caso especialmente crítico, dun barrio, un tecido, unha parte da cidade que está en situación crítica respecto a un contexto que está en situación crítica, que é a ría de Ferrol, non? Despois da falsa reconversión industrial que se viu nos 70, non? Pero é especialmente crítico tamén pola súa historia, porque é un espacio que canto menos perdeu o seu rol urbano dúas veces. A primeira vez, como cando era unha vila mariñeira, nas 40 que había na costa galega, pois, e foi, digamos, se foi superpondo un proxecto real que foi que destruiu a súa razón de ser, que foi o fondadoiro que había ao abrigo do promontorio onde se sitúa a cidade histórica, pois foi destruído polo Arsenal, foi mudado de sitio para o frente de Cruxeiras, moito máis batido, e foron extraídas da vila todas as funcións centrais que tiña.
cárcel, concello, todo tipo de funcións administrativas desapareceron. A segunda vez que perde este rol é cando perde a súa función de porta marítima da cidade a partir da motorización e da construcción da ponte das Pías. Hai que pensar que despois de 1977 xa non funciona máis que unha das rutas marítimas que hai dentro do porto, que é a que vai a Mugardos, e que progresivamente se vai convertir nunha ruta máis eventual e estacionaria, agora mesmo dedicada ao turismo. A desaparición do servicio militar obligatorio e o abandono que sufriu nos anos máis desarrollistas do urbanismo da cidade, o deixaron ao borde do colapso demográfico e bueno, valeiro prácticamente. Hai o primeiro que se aprende en Ferrolvello cando se é vecino, sendo vecino de 15 anos, é que hai dos mundos paralelos. Un mundo dos vecinos de sempre, que son os vecinos que resisten, que ficaron nun barrio en moi malas condicións, que viron como barrios pasaba de ser un barrio activo activado, con muitísimo comercio, con muitísima actividade económica, que era a porta da cidade e demais, se foi convertindo este barrio nun barrio sen servicios, sen comercio e sen poboación. E fronte a esa experiencia vital que sufriron día a día, pouco a pouco, ten unha condición de resistentes, de veciños, de resistentes frente mesmo á pauperización, as condicións de vida, resistentes frente aos conflitos sociais, resistentes frente ao tráfico de droga, que se denuncia, por exemplo, ao longo da década dos 90 repetidas veces, mediante manifestacións e demais, e manteñen unhas relacións de veciñanza moi estreitas, que se basan como en cualquier sitio pequenino de 500 habitantes, pois o menos, o ámbito declarado, se basan no control e no cuidado mutuo. É increíble a cantidad de redes sociais que hai para saber si está ben de saúde unha persoa que vive soa ou levas a compra, tal, e que funcionan de forma automática dende hai moitísimos anos no barrio, non? Bueno, a relación que teñen co tema do patrimonio estas veciños non pode ser máis moi escéptica, porque realmente están fartos de escoitar promesas hai décadas. Hai que pensar que as últimas obras ata os anos finais dos 90, principios deste século, que se fixeran no barrio de urbanización foran nos anos 50, no franquismo. Unha condición que pode ser extensiva esa anexa a zona rural galega do interior, ese nivel de abandono ten o barrio e evidentemente a xente o percibe así. Si a relación co patrimonio é igual, hai un veciño unha vez, un veciño do barrio, tamén, que asistía a un debate sobre a fábrica de lápices, o resumí moi ben, dixo, respecto a tirar a fábrica de Hispania, dixo, eu coa cabeza defendo que se tire, mas co corazón non. E ese é un pouco a visión que teñen do seu patrimonio e da súa historia. Sin embargo, esta era a poboación que existía máis ou menos ata en torno ao ano 2000. No ano 2000 comezan a chegar ao barrio novos habitantes que están atraídos polos seus valores ambientais, evidentemente un barrio tranquilo, silencioso, con espacios públicos amplios e demais. O precio de vivenda é máis asequible que outras partes da cidade, as perspectivas de recuperación que se basan desde o seu punto de vista no coñecemento directo de outros casos de cascos históricos recuperados, ou de experiencias de recuperación urbana en outros países a veces, pois estes veciños vanse instalar no contorno da Rúa San Francisco. Son unha dúcia de veciños, eu os coñezo a todos. Estes que se instalan inicialmente e teñen a
escolleron vivir no barrio, non naceron no barrio, escolleron vivir no barrio porque creían no futuro do barrio, non? Iban a ser un pouco realmente o barómetro da recuperación do barrio, porque realmente chegan agardando con esperanzas que o barrio mellore e co tempo van seguindo. Ainda que son pacientes e fixen unha aposta vital moi forte, non? Ben, os primeiros, os que vimos antes, consideran que os segundos son recén chegados, mesmo ainda que leven vivindo no barrio 15 ou 20 anos, son recén chegados, son venideiros, non? Os intereses diversos que teñen, pois, non van a impedir que durante unha década, pois, uns e outros protagonicen un proceso, non? De forma sucesiva, poucas veces coincidente no tempo, pero que conduce un pouco a apreciación patrimonial do barrio por parte dos seus veciños e por parte do conxunto da cidade. Ben, pois vou contar así moi brevemente o que aconteceu nestes 10 anos, dende que se inicia a actividade da Comisión pola recuperación de Ferrolvello ata que se aproba o plan especial. Vou contar que fixeron as administracións e que fixeron os veciños neste tempo, non? E comezo, pois, polo xerme de todo, que cando en maio de 2005 un artigo de protesta publicado no diario Ferrol, dunha das veciñas, pois, levanta, digamos, a indignación porque realmente se están construindo edificios fora totalmente de escala, acordos ao plan xeral, pero sin ningún tipo de autorización por parte ni control por parte da Dirección de Patrimonio Cultural, como manda a lei. Son 4 exemplos, hai máis, pero a destrucción dun dos mellores edificios do barrio, que San Francisco 52, esta bufarda tan estupenda na Rúa Mártires, a Unión de Parcelas na Rúa Benito Viceto 79 e este edificio que pasa de baixe 2 ata de baixe 4 na Rúa San Francisco 25. Isto xera unha serie de denuncias. Tamén se enténdese que se está facendo unha especie... A política de rehabilitación xa se iniciara no 2003, había xa unha intervención no 2004, e enténdese os veciños, un grupo de veciños entende que hai como unha competencia desleal, non? Porque se de repente un promotor inmobiliario, un propietario, pode hacer baixe 4 na San Francisco, aquí non vai interesar rehabilitar, mesmo con axuda pública, non? Estamos nunha época de desenvolvemento inmobiliario forte, para o que dá Ferrol, pero forte, e realmente o marco para a rehabilitación non é o aceitado, non? Despois se denuncian estas obras diante do Concello primeiro, despois de agardar meses para que o Concello tome algún tipo de medida, porque vemos que non están resultándose ni siquiera o proxecto, porque non tiveron licencia, pois en xaneiro de 2006 se convoca, fai unha autoconvocatoria a ciudadanía para crear unha comisión. Esa convocatoria que se dá en xaneiro de 2006, pois acuden 50 veciños e veciñas e se constitúe unha comisión, que se chama Comisión Cidadá pola Recuperación de Ferrolvello, que pide 6 cousas ao Concello. Basicamente, que se redacte urgentemente un plan especial de rehabilitación, que suspendan as licencias de ampliación e obra nova en tanto non está aprobado, someter todas as intervencións no barrio, como corresponde a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, a Consellería de Cultura, a tutela da Consellería de Cultura, actualizar o programa de regularización, que en ese momento se están regularizando ruas da Madalena, pero en Ferrolvello se aparta ese programa, non está incluído, non? O barrio en ese programa de regularización, nese convenio con a Consellería de Política Territorial, pois que se actúe tamén en Ferrolvello, que se promovan as vivendas públicas para que as que as xuntas xa tiñan mercado os edificios ou solares en o barrio de Argüelles, e que se promova unha actuación público-privada na fábrica de Nápoles. E
en abril dese ano, xusto antes do comezo da Semana Santa, a semana de Domingo de Ramos, pois, despois de ver de ter actuado os bombeiros nunha vivenda nunha vivenda da Rúa San Francisco, pois, despois de 47 días agardando a que retirara os entullos o Concello, pois, os veciños deciden actuar e deciden recoller os entullos, meterlos en bolsas de plástico e deixarlos todos alineados no borde da Rúa San Francisco, agardando que pasen as procesións de Semana Santa. Evidentemente, o Concello, o día seguinte, retira todos os entullos. É a primeira acción, digamos, comprometida e pública desta comisión. Non agardar pola administración municipal, senón actuar dentro a medida das posibilidades. Despois desta operación de limpeza, vendo que o Concello non dá sinais de vida co tema das licencias que non teñen autorización, que non cumplen, non se axustan ao proxecto e demais, denuncias 5 obras a Dirección Xeral de Patrimonio e tamén a Dirección Xeral de Urbanismo, na que non sería competente, e se entrevista co Director Xeral de Patrimonio e con a Dirección Xeral de Rehabilitación e Política de Vivienda, que se chama. E comeza a actuar, comeza a caracterizarse por outro aspecto, que puentear a administración municipal cando a administración municipal non responde, que en última instancia vai levar a que se solicite a declaración de Vigo para o barrio. Tamén comeza un pouco a intentar activar aqueles sectores ou aquelas administracións que poden facer cousas polo barrio, como, por exemplo, recuperar este edificio de aduanas para instalar un centro de día, un edificio de destino dotacional sin uso, e que comeza a funcionar como un axente de gobernanza, para chamar, entrevistándose con distintas administracións. Tamén se entrevista coa dirección de Caixa Nova para que Caixa Nova instale a súa fundación na fábrica de lápices, pon en contacto a Caixa Nova e mesmo a unha cadena de hotéis co promotor da fábrica de lápices, propietario da fábrica de lápices. Estas xestións, pois, está claro que non tiveron éxito, pero comeza a actuar con un pouco ese factor de ser un elemento de gobernanza. Sabendo que o barrio da Madalena contaba con seus recursos turísticos, un par de guías, un mapa, ademais, e Rolbello non contaba con nada, sendo como era, de algún modo, porta de entrada de turistas, pois se lanza a facer en agosto de 2006 un tríptico turístico que propón unha visita guiada polo barrio, con 13 elementos de visita. Curiosamente, o seguinte goberno municipal vai nos copiar literalmente esta guía, mesmo cos erros que sabemos que ten, históricos e demais, pero bueno, e a difunde como a guía de visita de Ferrolbello, como recurso turístico municipal. E a finais do 2006 sabemos da convocatoria por parte do Consello Superior de Colexios de Arquitectos de España dun concurso que se titula Ecobarrios, e decidimos, como exercicio de elaboración colectiva, en que ao final non participou tanta xente como queríamos, pois poñer sobre o papel nese proxecto unha serie de elementos, un pouco poñer sobre o papel os eixes que estaban guiando o noso pensamento sobre o barrio, que supoñía a recuperación patrimonial, por onde debía pasar, evidentemente unha proposta de máximos, como calquera concurso, pero foi moi útil este exercicio porque recolleu cousas como que estaban facendo ca fábrica de lápices ou con o edificio de aduanas e reivindicou outras cousas que aínda non abordáramos, pero que íbamos a abordar no futuro. E
Entón, este proxecto, basicamente, se centraba en 4 eixes, que eran a recuperación dos contenedores de grandes elementos industriais que ainda quedaban no barrio, grandes ou pequenos, un garaxe, ou fábrica de lápices, ou almacenes de Marracoi, ou fábrica de xabón, para redotar o barrio con novas dotacións, ou mesmo permitir introducir usos no barrio que o pequeno casarío do pastorario gótico non permitía. Aproveitar esa oportunidade antes de que se convertiran en promocións inmobiliarias normais e correntes. Tamén recuperar, por lo menos transitoriamente, seguindo o exemplo dunha pequena intervención que fixera a oficina de rehabilitación na Rúa Murillo, os solares que había, pois recuperalos como zonas verdes, por lo menos, mentres non se construían mediante unha especie de partenariado ou contrato de cesión precario do propietario do Concello, o propietario da Asociación de Vecinos. Tamén recuperar espacios que no pasado foran públicos, como o Campiño de San Antonio ou os soportais da Avenida Mariña, e despois a marcar, sinalar, con moita precisión os espacios que consideramos que debían ser espazos dotacionais por ser de titularidade pública ou por ter algún significado, como era a Casa de Carballo Calero, ter un significado para a comunidade máis aló da propia edificación. Son exemplos de intervencións que se proponían. E tamén, nese mesmo momento, anterior, porque a figura, as fotos dese acto figuran na proposta do concurso, evidentemente o concurso non se gañou, ni moito menos, ni siquiera fomos seleccionados, porque estábamos no medio da burbulla inmobiliaria e evidentemente o que se pretendía con ese concurso de ecobarrios era construir barrios sustentables de nova planta fora das cidades. Pero sí, para nos foi moi importante. Outro aspecto que atacamos nese momento, nese mes de novembro tan dinámico que tivemos, pois foi que nos enteramos de que se estaba redactando, foi de Alcalá, estaba redactando o proxecto de reforma da Praza Bella, e chegou a nos un anteproxecto, lle pedimos, nos pasou, e fixemos unha pequena enquisa a raíz das cousas que víamos nese anteproxecto que consideramos que eran cuestionables. Fixemos unha enquisa a 40 veciños e usuarios que son da praza, e sobre que cousas creían que se debía cambiar respecto á praza actual, como debía ser accesible a praza, que tipo de personas debían usar a praza, para que personas debía estar diseñada a praza, además, como debía ser o contacto con os niños, porque están deprimidas, además. Pois, curioso que recollimos eso, a opinión de 40 vecinos e veciñas, que trasladamos a Alfredo Alcalá, e Alfredo Alcalá fixe o caso prácticamente de todo o que lle propusemos, a árbore, o tilo que hai no medio da praza se conservou, a rampa que comunica con rastro, pois se introduciu no proxecto e demais. Foi unha experiencia moi satisfactoria para mí. E a terceira cosa que fixemos ese mes de novembro foi reivindicar que non se construíran nos xardíns que hai diante de San Francisco. Bueno, os xardíns son parcelas, son solares, pero o plan xeral consideraba que eran edificables e non se terminaba de facer a modificación para quitalos desa situación. Entón, pois, fixemos unha convocatoria e tomamos eses solares como zona verde. Plantamos 3 olmeiras e un vidueiro e nos disfrazamos de árbore, fixemos un pouco paripé, pero reivindicamos que esa zona era de faina. As especies que plantamos, pois morreron todas, menos unha olmeira gigantesca que está ali, que resistiu todas as podas e bases que lle fixeron, e sigue sinalando un pouco a memoria deste acto. Un aspecto que sí funcionou de todos estes tempos, foi
que a través das festas, tanto as festas de San Xoán como a festa da Parrocheira, que é en setembro, pois se conseguiu activar o uso dos espacios públicos de forma festiva e de forma moito máis forte de como estaban activados. Concretamente dos espacios que son a Praza Bella e o Baluarte de San Xoán. Cando entramos na Asociación de Veciños en 2006, as festas de San Xoán e as festas as festas de San Xoán había moito tempo que non se celebraban, e as festas da Parrocheira se restringía únicamente as celebracións religiosas, de media anos. Entón, organizamos esas festas e a festa de San Xoán e despois diversas edicións da Parrocheira serviron para recuperar a Praza Bella mesmo como espacio de encontro, un espacio de festa, moi capaz, abrigado dos ventos, por exemplo, un sitio importante por eso tamén, no barrio, e mesmo a través da celebración de 3 edicións do Parrocheira, un pequeno festival de rock que había en setembro, pois recuperar e utilizar como escenografía un pouco gótica, non? As ruínas que había no fondo da praza, en contacto co barrio de Argüelles. Ao longo dese brao tamén fixemos un ciclo de charlas na Asociación de Veciños, nas que participaron pois eso, responsables da Consellería de Vivenda, responsables de Vicepresidencia, da Xunta, falando de políticas de rehabilitación, políticas de dependencia, foron responsables da Oficina de Rehabilitación, presentando proxectos para o barrio e para o propio centro cívico, que se pretendía habilitar onde estaba a Asociación de Veciños. E eso, nas festas de Parrocheira, da Parrocheira de setembro dese ano 2007, pois conseguimos organizar un programa cultural que consistía, tiña 2 eses, que era un cine de brao e un maratón fotográfico, unha posterior exposición, que todos se celebraron no Baluarte de San Xoán, non? Sabamos ese proxecto Baluarte, sabamos con nome, pero que funcionou moi ben, evidentemente non foi masivo, pero bastante xente, e foi moi interesante para implicar tamén a fotógrafos profesionais que, de xeito desinteresado, participaban como xurado do concurso fotográfico do maratón. E o maratón tivo un aspecto moi interesante que foi un achegamento inédito para as persoas que participaban ao patrimonio do barrio. Realmente poñíamos temas, palabras, chave para fomentar un pouco desleixo, non? Un tema era, os 3 temas de maratón, pois era o desleixo, outro era paciencia, non? Pois xogando un pouco cas palabras e tal, nos achegamos, conseguimos que moitas 25 participantes na unha ocasión se achegaran unha colección de fotos moi personais a esa realidade patrimonial. Xa en febrero de 2007 organizamos un pintado de fachada, dos pintados de fachadas, unha ocasión na Praza Bella en Argüelles e outra na propia Rúa Carmen Coruxeiras, colaborando coa comunidade ecuatoriana de Ferrol, por exemplo, outros colectivos que nos axudaron. A pintura non a regalaban empresas de pinturas, porque o Concello consideraba que esta actividade non era subvencionable porque actuaba sobre propiedades privadas. E conseguimos que tamén persoas profesores de IES e tal implicaron a algún dos seus alumnos. Conseguimos facer unha actividade bastante tal, que tiña unha base técnica interesante, que foi explorar como estaban pintadas as fachadas antes de arruinarse. Entón fixemos unha carta de cores para escoller esas cores a hora de pintar as fachadas e as carpinterías que estaban en pé. En maio de 2008 fixese unha proposta, non era nova, pero foi moi forte, a Consellería de Vivenda para que mercase unha colección de inmobles na Rúa Cruxeiras e na Rúa Benito Viceto, nos mesmos termos, porque
sabíamos o precio de venda e o precio que iba a costar máis ou menos a rehabilitación, pois eran os termos que se estaba intervindo por parte da Consellería de Vivenda en Monforte e en Ribadeo. E non foi escoitada esa proposta, e, bueno, pasaron máis de 10 anos en aquela, e agora se está facendo algo así, non? Por medio de unha subasta invertida, digamos, inversa, comprando inmuebles nesta zona para rehabilitarlos, ¿no? De todas formas, entendo que foron 10 anos perdidos, ¿no? Despois de todo isto, despois de ter solicitado a declaración de BIC no ano 2006, o 27 de febreiro de 2009, o último día que se reuniu, bueno, inactivo, digamos, o director de Patrimonio Cultural, que é das eleccións autonómicas do 1 de marzo de 2009, incoubo o expediente de declaración de Ferrol Vello como ben de interés cultural a categoría de conxunto histórico. Nos seguimos traballando en o que fixamos, evidentemente. Seguimos traballando a, bueno, unha cuestión da que seguramente fale despois Iñaki, pero esa declaración estableceu condicións moi duras para bueno, impediu a rehabilitación. Moitos procesos de rehabilitación que estaban en marcha, pues, foron bloqueados, ¿no? Hubo unha aplicación moi literal da legislación nese punto, e iso unido a que entre que se declarou, entre que se incoou e se declarou, pues, pasaron casi 3 anos, pois afectou moi negativamente ao proceso de rehabilitación do barrio. Nos seguimos traballando con un convenio con a Universidade da Coruña, conseguimos ordenar a biblioteca de barrio e facer unha biblioteca de memoria histórica con doazóns de xente de Ferrol e da Bisbarra, ¿no? que dan parte da súa biblioteca, a Asociación de Vecinos para crear esta biblioteca de memoria histórica. Como exemplo de moitos arquitectos, por exemplo, Ferrol Vello foi exemplo de proxectos no máster de rehabilitación de Santiago. Houve xente que fixo o seu fin de grado en publicidade sobre o marketing en Ferrol Vello, e no 2009, en xullo, o colectivo Rosfera e Francisca Tiri trouxeron o seu proxecto dela, o proxecto fin de carreira dela como arquitecta, a un proxecto que era o mercado dos desexos, que traballou a opinión que os veciños e veciñas tiñan sobre os distintos espacios do barrio. Existían poñer as pegatinas biodegradables nas árbores, nos edificios, tal, pedindo cousas e opinando tamén sobre a vivencia que se tiña neses espacios. Si salió o xornal ali, se tomaba un café, se pasaba o can, non? Pero un pouco foi recopilar un ensaio dunha metodoloxía que debe ter sido moito máis amplia, non? Pero, evidentemente, foi moi interesante. En marzo de 2010, a Diocesa de Patrimonio Cultural deixase de efecto a incoación de Ferrol Vello como BIC. A Comisión para a Recuperación de Ferrol Vello foi un recurso de alzada frente a esa decisión. A ese recurso se xunta o recurso do Concello de Ferrol e, finalmente, en febreiro de 2011, o Consello da Xunta, previa a aceptación parcial do recurso por parte do Conselleiro de Cultura, declara Ferrol Vello conxunto histórico, ¿no? Esta declaración, máis algo do que supón administrativamente e xurídicamente e demais, para nós foi unha lección moi interesante de como os mesmos partidos políticos, os mesmos representantes que cando se incoa o expediente se sinten absolutamente escépticos, despois se atribúe un mérito da declaración.
moi curioso. E hai un exemplo moi salientable para min, que non sabíamos que o Conselleiro de Cultura nos aceptara xa a mediados de febreiro o recurso. E un candidato a alcaldía de Ferrol seguía defendendo, sabendo, como sabía que se iba a declarar, seguía defendendo que estaba presionando a Consellería de Cultura 15 días despois para que se declarase o barrio. Despois de estar 2 anos dicindo que a declaración non tiña sentido, que había que tener un plan. Ben, tamén sembrou unha certa división, bueno, que xa existía, pero entre un grupo de veciños, entre os recén chegados e os outros, entre os problemas que iba a traer o BIC, non? En parte descoñecendo que a tutela que traía o BIC xa existía, non sería tan exigente, pero xa existía anteriormente, o que pasa que non se aplicaba, en parte, e que iba a ser un problema para as obras, iba a ralentizar os permisos e demais. Casi sin tempo para celebrar a declaración, 2 meses despois, nos enteramos de que a Confederación Hidrográfica Miño-Sil ten un proxecto a destrucción do Parque das Ranitas, que ten un valor sentimental, sobre todo, un tanto patrimonial, pero ten que ver de patrimonio. Pero que se pretende construir un tanque de retención do sector xeral da marxe norte da ría de Ferrol, que se coloca xusto onde está o parque, das Ranitas, unha fonte pequena dos anos 60, unha cousa curriña e agradable, pero nada. Os veciños se mobilizan de forma moi contundente e de forma moi imaginativa, non? Durante 7 semanas, todos os sábados se concentran ali con todo tipo de actividades. Hai moitas actividades infantiles, hai grandes concentracións, concertos, demais, non? Pero o que chama máis a atención e o que ten máis éxito é un panel que montan ao longo de uns 50 metros, onde todo o mundo pode traer fotos da súa familia vivindo no barrio, non? Ou de espacios públicos, ou de unha feira, ou tal, non? Que realmente supón unha maneira de reivindicar por parte do sector, digamos, dos de sempre do barrio, unha maneira de reivindicar o barrio tamén inédita, non? E que está motivada por unha protesta contra un proxecto público. Son as actividades que se facían, non? Se aprendía a facer ras de papel, se facían carreras de papel, se facían formas de flores, se dibuixaba, se facían todo tipo de temáticas, hubo un concurso para o logotipo da plataforma, non? Hubo todo tipo de actividades moi diversas, non? Finalmente mudou o proxecto. Realmente hubo unha resposta cidadá moi forte e se mudou. En decembro de 2012 nos enteramos de que se vai conceder ao Concello, ten un mandato de conceder a licencia en caso judicial, de conceder a licencia de demolición da fábrica de lápiz de Hispania. E se na anterior concentración realmente o protagonismo da comisión non existía prácticamente, máis que dar a voz de alarma, non fixemos prácticamente nada máis, e foron os propios veciños de sempre que se organizaron e movilizaron contra o proxecto. Con respecto ao tema da plaza da demolición da fábrica de lápiz Hispania, a distancia foi sideral entre un grupo de veciños e outros, e se demostrou que realmente os veciños que seguíamos defendendo o patrimonio e o valor patrimonial desta
desta fábrica na man da academia, porque hai que esquecer que as tres universidades, moitos departamentos das tres universidades galegas asinaron un manifesto contra a derruba da fábrica, e o mesmo Colexio de Ciencias de Galicia chegou a presentar un contencioso administrativo contra a licencia, ¿no? Que unha vez derribado, o sea, o retirou, evidentemente, tiene sentido. Pois os poucos veciños que iban da man da academia, non tiña nada que ver nas súas opinións sobre a fábrica co resto dos veciños. O resto dos veciños do barrio entendían que éramos unha especie de paracaidistas, que facíamos 3 concentracións al diante, que os actos os facíamos no Colexio de Arquitectos, non os facíamos no barrio, e que eles querían que se tiraran as fábricas e se fixeran baixo a promesa falsa, non, de que se iban a facer 40 vivendas, iba a xerar emprego, actividade, o redor do solar e demais. E foi, digamos, un baño de realidade respecto ao que a percepción que a mediana parte do barrio tiña sobre un elemento que é certo, que é difícil, non está sentado nesta sociedade que o patrimonio industrial teña un valor, non? Mayoritariamente, pero sorprendeu tal divorcio, non? Entre as distintas vontades. Produciuse a derruba en xaneiro de 2012. Este é o exemplo dos paracaidistas, non? Unha fundación cultural integracionista que convocaba movilizacións, a propia comisión que tiña as súas simbologías, que queremos atractiva, pero que casi ninguén entendía no barrio, non? Era, bueno, como agua e aceite. En xaneiro de 2014 se produce outro tipo de choque, bueno, xaneiro, e os meses seguintes entre unha realidade, a realidade cultural, de defender o patrimonio e tal, e as condicións de vida da xente do barrio. Despois dun fin de semana de mal tempo, desalóxanse 10 veciños por período de ruína nunha casa de Carmen Cruxeras, os veciños son edificios de Carmen Cruxeras e de Benito Viceto. Faise unha asamblea para explicar o tema na asociación de veciños, convocada pola propia comisión, moi embroncada, non? Porque realmente estaban afectados nas súas condicións de vida, non todos, pero algúns sí, e realmente non había resposta. Quen levaba 10 anos ou 8 anos loitando pola conservación patrimonial do barrio non tiña ninguna resposta frente ao problema vital desa xente, e se evidenciou bastante, non? Un pouco despois, unha semana despois, cae a casa de Carballo Calero, que leva apuntalada provisionalmente 5 anos, e evidentemente non aguantou. E a raíz da caída da casa de Carballo Calero se convoca unha concentración que é o símbolo do casco de obra, non? Para protegernos dos cascotes, que reúne a un grupo de xente numeroso na Praza Bella. Esa concentración ten como tamén evidencia a distancia que hai entre uns colectivos e outros, non? E de feito hai unha discusión aberta, micro en man, non? Respecto entre os que están afectados, que tiveron que mudarse, que fose temporalmente a outra vivenda, e os que están, ainda que solidarizándose, efectivamente, con esa xente, cargan as tintas sobre que a casa de Carballo Calero non se podería ter deixado caer nunca. E ben, deixo aí porque finalmente en agosto dese mesmo ano se produce a expresión pública do plan especial de Ferrol Bello e, bueno, nesa exposición pública é a última proposta que fai a comisión, a sociedade, e que consiste en facer catro xornadas nas que se vai discutir o tema da mobilidade, o tema da ordenación do espacio público,
o tema da fiscalidade, que supón o plan especial, e o tema da catalogación e as condicións para as obras. Nesa xornada só aparece un número razonable de xente cando se fala de mobilidade, estacionamento e demais, e decidimos suspender as outras tres. Se presenta unha alegación ao plan especial e ninguna das consideracións planteadas pola Comisión nesa alegación son tidas en conta. Finalmente o plan especial se aproba en decembro dese ano 2015. Ben, e como, bueno, concluíndo e terminamos xa, non? Bueno, dos 12 vecinos e veciñas que integraron aquel colectivo inicialmente, non? Os que se habían recollendo os entullos na Rua San Francisco e demais, e fallaban en unha concentración e tal, continúan vivindo no barrio tres deles. Casi todos se foron a outros barrios, a Canido, a Urania, a outros lugares da cidade, pola falta de servicios, xa non servicios comerciais, xa servicios urbanos, por falta de instalación de gas, para tener agua acondicionamento nas casas, polo tamaño pequeno das vivendas, que evidentemente día de unha vivienda máis amplia, non ter unha oferta mínima de vivenda no barrio, para mudarse a Rúa do Lado. E cabe preguntarse, que eu sempre pregunto, facer a presentación, me preguntaba se non é un pouco unha crónica dun fracaso, é unha pregunta que vos fago eu, non? Porque realmente, que se conseguiu? Aparte, eu creo que o único que se conseguiu realmente foron activar o uso deses espacios, non? Que o espacio Baluartes de San Xoán volveu a decaer, non? Totalmente, pero a Praza Bella non, un espacio vivo, con muchísimas actividades, con locais de hostelería que funcionan moi ben, bastante alternativos e demais. Bueno, creo que se activou e iso beneficioso para todos os vecinos, en medio do espacio do barrio no que está. Pero no resto da reivindicación, realmente, hai un plan especial que se reivindicaba, a fábrica de lápices desapareceu, non sei que se conseguiu separar o tema da nova edificación, pero a costa de que dende que se declarou que desaparecerán 19 edificios do barrio. Totalmente. Destruídos por redes de execución, ou por incendios, ou por ruínas, 19 edificios. Un casco histórico ten, creo que, uns 120 edificios de valor. Es casi o 20%. E cabe preguntarse tamén, non son conclusións, si calquera barrio como Ferrol Vello, que está nunha situación crítica, unha contorna crítica, si está fora do interés inmobiliario que busca a gentrificación das cidades, como acontece no Casco Vello de Vigo, como acontece en Santiago, está condenado, digamos, a desaparecer cos seus veciños dentro, non? Porque realmente moitísimas das intervencións que se están facendo en outros programas e demais que se están habilitando en outros barrios da cidade, barrios históricos de Galicia, están detrás de intereses inmobiliarios potentes, de dinámicas inmobiliarias potentes, o están reforzando, ou están contrarrestando, pero bueno, se non esas dinámicas inmobiliarias, se está fora ese balanceo do capital inmobiliario este barrio, con outros moitos, porque non é unha situación singular, Galicia, se está condenado a desaparecer socialmente, cando hablemos, non? E bueno, eu penso que non, pero hai moitas cosas que facer ao respecto.